En Betanzos, a Policía Local logrou frustrar esta fin de semana unha xornada de carreiras ilegais que se ian celebrar no polígono de Piadela, Reyes. Sí, contra as 11 da noite do venres pasado, aquí neste polígono de Piadela deronse cita máis de medio cento de vehículos para participar supostamente nunha carreira ilegal. Porén, a Policía Local de Betanzos soubo desta convocatoria a través das redes sociais e organizou un operativo preventivo en colaboración coa Garda Civil, que foi o que finalmente frustrou dita competición. Un grupo de algo máis de medio cento de condutores pretendía converter as rúas deste polígono de Piadela nun circuito improvisado. A partir das 11 empezaron a aparecer coches, nos empezamos a escoitar o ruido dos motores e tal, e nos asomamos, e nos chamou moita atención porque non é habitual que haxe tantos coches, especialmente un venres pola noite, aparte nesa zona que non está especialmente iluminada. Empezaron a aparecer coches por aquí, todo por esa calle, pero como había como 200 personas, non sei cantos coches, pero moitísima xente a mirar. Chegaron un mogollón de coches, aparte se nota que estaban de acordo porque viñan todos xuntos, o sea, chegaban e xiraban aí, estaban todos xuntos, viñan, vamos, como manada, viñan todos xuntos. Os condutores viñan dispostos a correr e polo que din os veciños ian ter público, pero co que non contaban era con que a policía soubese polas redes sociais da convocatoria e menos aínda co operativo de vixilancia que montaron canda a Garda Civil. E as 5 ou 6 coches que xiraban todos xuntos, daquela, pois está claro que quedan aquí por algún motivo. O pouco rato, como ás 12 ou así, un poquinho antes, empezou a aparecer xa a Policía Local e a Guardia Civil. Xa se puxeron nos lados onde estaba a xente, supoño que para parar un pouco se había unha carreira. Aí xa pararon un pouco, pero bueno, o ruido sí que se mantivo, non moitísimo, non con moita frecuencia, pero eu metime na cama e ata unha polo menos escoitaban os motores. Facían aí ruido porque estarían fardando dos coches. Ruido foi todo canto puideron facer porque, ao ver que os axentes permanecían na zona, tras algo máis de 2 horas de agarda, decidiron marchar e a suposta carreira ilegal non tivo lugar. Creo que sobre a 1 ou 2 de mañán xa se foron todos, pero estiveron facendo ruido ata polo menos a 1 seguro. A veciñanza pide controis nesta zona industrial para evitar este tipo de prácticas e que a zona sexa un risco grave para a seguridade viaria.